digamos que a historia principal quedou eso, como cerrada co tema de que salvou a seu irmán, aínda que acabou en coma e tal, pero o tema é que foi así como un final un pouco tan brusco, por bueno, igual moito non, pero algo sí que me pareceu, e quedaron como algunhas cousas inconclusas, e por eso me daba a sensación de que unha vez que realmente eras directora e tal, é como que daba pé a pensar que había unha que hai un contenido post-game, a ver, que no, obviamente, pero que en plan que continuaba ainda un pouco a trama principal un pouco máis, en plan que a mellor pois podíamos despertar ao noso irmán, tamén parece que queda un pouco morto o tema de Acti, que, bueno, parece ser que desaparece, ou eso me pareceu ler. O tema é eso, que o xogo termineino, pero hoxe ainda vou xogar un pouco máis, e ao final, pois foron 17 horas e media, máis ou menos. Se descontamos algunhas movidas que fixen sin necesidade, pois temos un xogo que quizáis nunhas 16 horas aproximadamente, pois foi o que me levou máis ou menos. Simplemente hoxe quero facer certas misións que me salían aí, que non sei se son principais entonces ou que son, pero se supón que son principais. Hai xogos que cando os terminas queda claro que todo o que faz a partir dese momento é secundario, salvo que sea o típico contenido post-game que dá como un extra a historia. Neste caso, pois, non queda claro. O tema é que fíxoseme irónico. A ver, tampouco é o primeiro xogo no que pasa, o que vou comentar, pero que estuve no pensando despois, cando me comentaron o tema de que bueno, de que confirmaron que o xogo o terminara, fíxoseme irónico que o boss este que despois peleei contra el onte, o Tomasi, que tamén era algo inconcluso, por eso o quixen matar, porque foi un boss, creo que foi dos primeiros bosses que enfrentei, que é un dos primeiros bosses que enfrentas no xogo, e realmente non o vences, escapa no último momento. Entonces era eso polo que como que había unha conta pendiente con el. O tema é que o propio enfrentamento contra ese boss, que máis que boss tamén era as oleadas de bichos que había ao seu redor por momentos, foi moito, pero moito máis difícil que o que foi a parte final do xogo, na que tes que ir, digamos, purgando certos obxetos e chegar a un obxectivo, chegar a un punto. Básicamente aí son como oleadas de bichos normales, que sí que hai unha oleada na que hai bichos tochos, pero nada máis. Houve outras tramas do xogo, outras partes do xogo que foron moito máis difíciles. Pero como digo, non é a primeira vez que un xogo no boss final ou nun dos partes finais do xogo é moito máis fácil que digamos que bosses intermedios, non? Pois nada, unha das cousas que quería facer era activar isto, por exemplo, nun lugar oscuro. Isto non sei se son movidas, porque agora pódense dar múltiples conxeturas, pero non sei se isto é unha movida da Ultimate Edition, porque hai que lembrar que a versión que estou xogando eu é a Ultimate. Non sei se isto é algo exclusivo da Ultimate ou tamén o ten o xogo, digamos, normal, ou se é algo, non sei. Agora podo sacar un montón de conxeturas non saber, salvo que mire por internet. O caso aquí nos pon un lugar oscuro, investiga o ascensor do sector executivo central, que é xusto aquí. O que pasa que volvemos ás lembranzas de que estamos falando dun xogo que o mapa nunca axuda. Entonces e que ademais quizáis un dos motivos polos que eu pensei que o xogo aínda non terminara
era porque eu dei por sentado que finalizarías o xogo librando ao edificio do GIS. O sea, volvendo a poñer todo a normalidade, pero non. Acaba sendo ti directora, o sea, protagonista directora, seguindo ca loita contra o GIS, pero non termina. O tema agora é que xa me vou perder co tema do... A ver, vamos a ver. Investiga o sensor do sector. En serio, nun punto como é... o sensor é este, joder. Este é o que estaba buscando. Pero non sei se é isto que teña que investigar. O sensor. There was something there, reaching for her, trying to make her act. It was a distress call. Faden sensed a drowning man, a hunger in the dark. Investigation sector. Investigation sector, huh? We should check this out. Vale. Buscaba este ascensor e xa non o atopaba, que ten collóns. Vou avisar aquí. É que ademais fixadevos que esta zona, vale que ao final pasa isto, o sea, pero é que esta zona, mirade aínda cantas zonas está, canto mapa está sin explorar. Hai veces que, o sea, neste caso eu tiña a sensación de que había cousas que acabaría explorando antes de terminar o xogo. Talk to the plants. Pero non. Small talk was never really my strong suit. At least they can't talk back. Claro, isto creo que é por unha misión secundaria. I hope your day has been productive, little plant. That really works, huh? Vale, sí. Aquí poden aparecer enemigos, Se non me lembro mal. Agárrate, coño. Vale, hay enemigos ya por aquí. Acaban de ser activo. Non sei se lle dei ou matou o meu... contención de no sé qué. Bueno, hay enemigos por ahí. A saber dónde. Darling Office. Por certo, aquí collo os sensores de todas as investigacións.
que baixei aquí e realmente non teña que baixar aquí. Bueno, estou xogando máis mal que si levase 5 horas de partida, macho. Básicamente. Non sei onde están as plantas todas cas que teño que falar, pero bueno. Non buscas plantas sino outro objetivo, pero aquí está claro que non é. Vou a ver se atopo un checkpoint desos. Oh, mira. Unha caixa desta. Modificación de arma. Aumenta a velocidade de disparo de... De feito, acábame de lembrar que hai zonas no xogo que pensei que iba a atravesar. As zonas estas que recibes dano ao acercarte. Igual non son callejón sin saída, pero eu pensei que eran lugares que tiña que no futuro volver e atravesar, pero non. Mira, aquí hai unha das plantas. I hope those nasty hiss haven't been bothering you too much. Mira, outra das plantas. I wish my leaves were as pretty as yours. Un pouco turbio, de falar das plantas. Bueno. Aquí que hai? Hai unha radio. Outra planta. Do you have a family? I have a brother. I miss him a lot. Bueno, claro, ainda que pasei o xogo, esa frase sigue tendo sentido. Porque se está en coma, pois xa me entendedes. Vale, vou subir un momento. Vale, ese sector de investigacións. Hai que aprender a ler. Hai que aprender a ler. Resulta que hai sector en singular e outro en plural. No ascensor cúrome. E agora que? Está todo... si vou dicir eu. Explora o sector das investigacións. Esta zona é totalmente nova. Ou parece a min. Esta zona nunca estive. Hello? Anyone here? É que eu diría que este contenido puramente Guess postgame. not. Ainda que a historia principal terminase. Agentes desaparecidos. Seems a lot more crowded than the rest of the bureau. Vale. Esto de que esté todo tan oscuro non me mola un collón, pero... Aquí vese algo de ojis, ¿no? It's not working. Novedad. E aquí Probably parece lose que hai un power core checkpoint. somewhere. Núcleo de enerxía.
Estou vendo que neste xogo despois ao final con as secundarias, non me acordo en How Long to Beat canto puña en total despois para completalo, pero a verdade é que con este xogo creo que ainda podes botar bastantes horas, entre as secundarias e toda a mierda que hai despois. Bueno, se non vou dar pasado. E mira ainda cantos documentos, bueno, que destas mierdas coleccionables ha de haber unha animalada. A xente está que se obsesiona con conseguir absolutamente todo. Creo que, por exemplo, neste xogo aínda ten pa rato, Teño que atopar algún obxecto específico, creo. A mellor está aquí. Ou a mellor no. Mira, aquí hai outra vez. Este outra vez. Hostia, aquí hai un elemento destos. Vale. Now that gate should open. Ok. Se me deixades pasar, fajo. Checkpoint. I'm no detective, but something definitely happened here. Qué inteligente esta Jessica. Toda una iluminada. ¿Cómo tan vivo esto? Do we know each other? ¿Cómo? This feels familiar. Wake. I can't seem to. Creo que esto I've forgotten it. I'm sorry. é que algo que vi I'm. no wiki. My name is Alan Wake. Alan. O sea, temos un cameo en Control. Por certo, unha saga de xogos que nunca xoguei. O que non sei que pinta Alan Who are Wake you? aquí. Who are you? Do I know you? I'm your friend Tom. Tom Zane. There's nothing to worry about. Tom. The poet. The diver. You look different. That was just a role, a character. The protagonist I played in my old film. I'm a filmmaker. An auteur like yourself. E ora que vou a manexar a Alan Wake, non me digas máis. We're working on this together, remember? An artistic collaboration. You need a drink. Nice play, what the fuck? Aí está o outro facendo parvo. Este xogo ten cousas moi turbias, o sea, cousas moi random. Endless darkness. Nothing holds still. But we're very close now. You've been writing. You found a way to escape. It'll work this time. Riding. You found a way! No. I don't. Wait. There's something. It's my double.
He's out there. I've seen him. Yeah. Nothing to worry about. I'm dealing with it. It's fine, my friend. Let me handle him. You've met him? What the hell? Now, come on. You misunderstand me. Tamén a saber como estaría esto doblado, pero bueno. Sí, a verdad que eu quedei igual a ela. That was Alan Wake, the writer who went missing in that AWE case I read about. What's he doing here? Boa pregunta. And Thomas Zane was with him. Thomas Zane. The poet. No, wait. He was a filmmaker. I always remember that wrong. Ay, muy bien. Hostia, vaya ruido. Está todo aberto xa, ¿no? Parece que teño que apagar as cousas que meten ruido. As chaves xa. Ui. Collen as chaves ou non? Collen as chaves e xusto se apagou. Dr. Emil Hartman, devoured by hungry darkness, became the thing that had been Hartman. Broke loose, killed everyone it could, lurking, roaming, waiting. E creo que isto Something else came. A resonance. é unha especie de historia que hai dentro do xogo. Como se fose un DLC, vamos a decir. Vale. E isto non abre. Entonces aquí, que fago? Vale. My goodness. Por arriba a merda esta. Vale. Voy a ir por aquí. Unha niebla. Would be damp and abandoned. Sector de investigacións. É unha zona Why totalmente did nova. Wake want me to come Confirmo. here? Que isto é algo totalmente... Creo que é unha historia como axena ao xogo, non é algo que digo, o dito, é como un DLC. E parece ser que as dúas cousas principais que vin aquí, é dicir, estas dúas, esta de un lugar oscuro e o de a fundación, este non sei se ten máis relación directa co xogo, pero está claro que son como cadenas de misións ou de historias de postgame total. Pero bueno, hoxe vou estar dando esto. Xa vos digo que totalmente este vai ser o último stream de Control, salvo que That doesn't look like a house shift. Do I even want to know? alguén diga obsesivamente que quere ver máis. Non sei.
Tamén dixe no seu momento que iba a seguir con Monster Hunter, e dixe no creo que máis dunha vez. E de momento non o fixen. E agora mismo se teño que volver a tocar o xogo, creo que xa vou estar totalmente oxidado. É dicir, non vou xogar, non vou ser moi hábil, cousa que xa non era, pero xa me entendedes. Estou volvendo para atrás, non? Por non variar. Investigacións activas. Teño que ir. O sea, aquí en principio todo recto para adiante. Acaban de aparecer enemigos. Nivel 7. Of course, the Hiss are already in here. Hai tempo que non fago limpieza aquí. De lanzar ao matar con lanzar. Lol. Velocidade de recuperación de enerxía. No, coste de enerxía de escudo. Saúde máis 30. Pois mira, aquí teño unha mellora e aquí teño outra. Enerxía máis 11. Esta de canto é máis... No, esta é cosa. Isto vou eliminar. Potencia do escudo, máis 52. E ao final tamén as armas nin as teño melloradas ao máximo. É verdad que, como xa teño comentado, chega un punto neste xogo que a habilidade de lanzar, e sobre todo cando desbloqueei o de agarrar tres cousas, está tan roto por sí solo que casi que perdes algo da dependencia, o sea, non tes casi dependencia das armas. A ver, as armas siguen sendo necesarias, obviamente, porque sobre todo hai enemigos que che esquivan a habilidade de lanzar, entonces aí estarías jodido se non tes. Vale, vamos a eliminar esto. Verdad que aquí, máis que fixarme en ler, vou coller o icono e xa olvidarme de que aquí creo que xa non se repite ningún. No. Elevo arma estándar outra vez e non a teño nin mellorada. Dirixe unha fonte de potente de luz á escuridade e destrui. Now I have to deal with an interdimensional noise and sentient shadows. E como fago eso de dirixir unha potente luz? Igual teño que agarrar algo que dé luz. Burns it away, huh? Pon a luz de linterna do teléfono, que dice. Isto non é o GTA. Boa, Storm Master.
Este sitio... Parece sí. Ah, no. Aquí. O típico indicativo amarillo para indicarche que tes que ir por aí. Tamén non hai neste xogo. Eu ni siquiera o vin. Creo que esta é unha desas zonas que recibes daño ao entrar. Confirmado. É que por eso vos digo que a mí faiseme raro que, habendo pasado o xogo, ainda xa zonas que dá a sensación de que deberías poder pasar cunha habilidade e non podes. É verdad que a mellor é desas habilidades que consigues cunha misión secundaria. Non o pensara cando comentei antes. Pero pensei que as secundarias nunca che iban permitir facer algo extraordinario como poder avanzar por certas zonas. Pero bueno, claro, se non son zonas de paso obligatorio. Estou vendo unhas cosas aí flotando. Hartman é un personaje do Alan Wake? Non teño puta idea. Outro checkpoint aquí. Como dixen antes, nunca xoguei ao Alan Wake. Obviamente a secuela tampouco. Unha planta marchita aí. The third thing. The sound made darker, the darkness made louder. Hartman was stretched, like a worm through time. The third thing was a monster. Now he crashed out of darkness toward Faden. Oh my. Está relatando que me vai pasar. Really? Tengo que conseguir unha linterna. Again. Bueno. Esto de que esté todo extremadamente oscuro no me gusta nada. Reminder. No me interesa. É que isto lembrame aos cameos random que había no Monster Hunter. Day 6 inside the motel. Utilize surveillance methods are as follows. Era moi random. Eso sí, o do puto The Witcher era unha cousa chunga, o que me tocara. Tío, non vexo un carallo. Parece que hai algo do GIS, pero non podo pasar. O baño dos collóns. Eficacia de esquiva para disparar. Vale, aquí tenemos esto. Había un sitio donde colocarlo, pero xa non lembro onde. Aquí está. Ahora é cando me van a facer unha emboscada. Aquí hai outro chisme destos. Hostia, esta zona ten cousas coleccionables. Ten máis cousas que vai ter máis cousas que o xogo principal. Esto ahora se o collo. Lo coloco aquí.
Tío, odio que esté todo tan oscuro. E a música do Ati, por non variar. Hai algo máis que teño que facer aquí? Ou non me queda claro. Darlle o botón este. Oh yeah! Son dos que esquivan o... Vale. Au. Está jodiendo este, ¿eh? Ay, casi me olvido que a veces cuando los enemigos tienen poca vida puedo agarrarlos. En plan Darth Vader. Vale, ahora sí que puedo ir por aquí. Otro checkpoint. Este non é o director. Vale, e temos xusto a zona que teño que ir enfrente. Vamos. Vai haber algo chungo aquí. I don't feel right. Something in this darkness is draining me. Hostia, na luz estou, Curioso. Está sendo moi random isto. E como non teño puta idea Shit. Now do what? lore de Alan Wake. Herman se había estirado. What is that? Come on, elevator, time to go. Hostia, pues recórdame o bicho do The Witch. So you don't like Activa las luces para derrotar a las criaturas. Eso no me gusta. Eso no me gusta. Tengo que activar luces, pero ¿puedo apagarlas el después? Ah, vale, ya entiendo esto. Ah, no puedo cambiar esto de sitio. Pensé que esto podía cambiar de sitio. ¿Dónde topeo esas mierdas ahora? Ah, mira, se están aquí. Oscuridad hambrienta. ¿De dónde hay más chismes de esto? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, Ben. No le puedo hacer nada. Vuelvo a morrer porque no sé dónde tenía que ir.
Non sei onde teño que poñer as demais chismas. Alguén sabe onde teño que poñer as demais chismas? Nadie me vai dicir nada, obviamente. Vou expandir esto por aí. Era obvio que iba a morrer, unha porque me acaba de atrapar basicamente e outra porque non tiña energía. Non tiña energía e non podía escapar. Hombre, ahora falas. Hai veces que cando estás na plenitud da acción se che poden escapar cousas que o espectador sí que ve. Entonces, si ti ves algo que eu non vexo, por favor, digo. Merda, estou jodido. Pois xa vou morrer, que bien. Estarme dicindo que na oscuridad non podo recuperar a energía. LOL. Por eso... LOL. Ah, mira, aí dañei. Xa, pero o problema é que as outras zonas... vou morrer claramente porque con a vida que teño non teño forma de curarme nesta mierda de xogo. Arriba de onde? É que teño que activar as distintas zonas. Vale, acabo de ver unha máis. Fin de casualidad. É que é chunguísimo, É que me acabo de dar conta que non solo non regeneras enerxía, sino que cando estás na escuridad a enerxía vai baixando. Por eso que si me meto nunha situación na que quedo sin energía ou quedo ou estou moi baixo de energía, pois isto non creo que dé pasado, me dá a miña sensación. Ou al menos non sin morrer 20 veces. Que o feito de que non poida saber de primeiras onde están os puntos estos é unha ralladura moi grande. Unha zona de oscuridade. ¿Cuántas luces queda?
non era tan difícil ao final. Yeah, how do you like that? De momento, claro, porque isto vai aparecer máis tarde, seguro. Arigato. Ao final, echesme un pouco de luz no camiño. Entendas o doble xogo de palabras. Hostia, non hai gravedade por un momento, parecía que non había gravedade aí cas caixas. Sí, a ver, non pensé que iba a haber unha luz, un botón que encendese toda a zona e que che iba a espantar o bicho. Pensei que iba a ter que dañalo aos poucos hasta que marchase ou algo. De feito, ao principio obligaba a desplazarse, pero ahora mismo non lle estaba atinando nas zonas nas que estaba. Pensei que iba a ser máis complicado porque What are you doing in investigations? Jesus, don't scare me like that, Winston. Hostia. If you're talking right now, I can't hear you. It's a one-way system. Try to find an intercom. Vaya fulano. Langston, it's me, Jesse. I know. I can see you on the monitors. The cameras in there haven't worked since we sealed that sector off a couple years back. Let me guess. You sealed it because of the monster guy. Wait, did you see Dr. Hartman? Jesus, I really wish you hadn't opened that fire break. Okay, listen, you need to find Hartman and kill him before he gets out into the Bureau. That thing is a person? He was a person. We brought him here to study after he was, altered in an AWE. I forget the medical word for what happened, but now light physically hurts him. Do you have a flashlight? No. A lantern? Headlamp? Oh yeah, flare gun. Oh, Christmas lights. You could wrap them around your... I don't have any of those, Langston. Shit. Okay, well, I'm sure you'll think of something. I'll keep an eye on you from the Panopticon. This is kind of exciting, right? Maybe from where you're standing. Right, okay. Well, break a leg. Oh, why did I say that? Okay, this Hartman thing can't have Misión gone very cumplida. far. Let's go Nova flush 'em misión, out. a terceira cousa. Langston was right. This is kind of It's just exciting. nice to have someone to talk to, you know? Ever since I got put in charge of the Panopticon, people treat me different, like I'm crazy for wanting to work with altered Vai me items. estar dando a lata ahora. People just don't understand the altered Se ahora hai items dúas like I zonas, do, encontrarán you know? unha zona de... I don't want to brag, but it does take a very empathetic mind to connect with Pero people. se fai luz, Doesn't a luz lle fai daño, pois a verdade é que unha linterna non me viña mal. Sinceramente. Ui, vaya topetazo me dou aí, Sí, eso sí me sona de velo xa incluso, creo que na portada ou algo así. E creo que é un xogo que estou pensando que hasta non sei se teño... Porque creo que é o típico xogo que regalaron, hasta non estou seguro, Non sei se o regalaron no Prime ou... De feito, podo mirar aquí no GOG, porque creo que en GOG sale todo. All Games. Alan Wake. Bueno, aparentemente non o teño. Ou pera, deixa mirar aquí a xogos adquiridos. No. Pensei que era un xogo que tiña, pero non. Pero bueno, primeiro que é un xogo que podes conseguir barato, pero é que non me interesa. Ainda que bueno, nunca se sabe hasta que surge un momento. Vale, aquí vai haber bichos que xa están suspendidos no aire. Vamos a facer esto.
poñendo, tú. Vale, Manolo. Se me dá esa opción de facer isto, non vou dudar. Oh my god. LOL, todos pa' vieja. Qué puntería. Nivel 8. Los bichos son bastante malos, non tanto como a mí. Como vedes, os francos son a miña debilidade e ainda por riba con gamepad peor aí. Hai un bicho ali no fondo, parece a mí. Non me aparecen máis. Hostia, que collí unha... Acabo de coller unha... carretilla. Elevador. Hostia, pleno. Me deron. Vou morrer porque quedei sin energía, macho. Dios. Creo que teño que ir por aquí, ¿no? Hostia, teño que dar unha voltaza da virgen. Vou ben por aquí. Non teño salida. Por aquí. Hostia, pensei que caía ao vacío. Esto de que esté oscuro, de verdad, toca unos hueviños. No me gusta esta misión, estas mierdas. Cada vez va a hacer daño. No puedo coger esa mierda, me cago en Buda. Vou me cagar de medo. Oh shit, man. Isto non é débil á luz. E aquí hai ao lado literalmente unha luz. Hombre, Mapini, ¿qué tal? O sea, ya estaba afectando antes de llegar aquí,
ese o activei. Ah, esta mierda. Outro checkpoint. Ainda cas habilidades ahora. Construccións astrales. Construir reventadora. Mima. Se isto ainda non o conseguira. Dispara munición adherente que se detona manualmente por temporizador. O sea, é unha especie de C4. Básicamente. Pois xa que estou a facer solo pola curiosidade. A estándar podo mellorala, non? Pois vamos a mellorala. E a devastadora tamén. Xa que teño punto, mira, quedei a nada. Eso sí, tamén perdí moitos puntos onte co rollo do boss este. E creo que a verdad que foi estupidez da miña parte non habelos usado antes. Teño que dicilo. Porque me dedicaba a tirar para adiante sin gastar nada. Coste de evadir tras muerte con arma. Isto non sei realmente. Coste de munición a levitar. O sea, gasto menos munición ao estar levitando. Precisión máis 12. Solo máis 12. A mí me falta algo máis que máis 12. Velocidade de disparo máis 23. Isto sí que me cunde máis. Reventadora. Precisión máis 12. Daño contra blindaxe enemigo, disparo, velocidade de disparo. Non sei se este ten sentido que teña velocidade de disparo. E como se detona? RT. Pulsa RT para disparar unha única granada adherente. Pulsa RT para detonar esa granada. Coloca varias granadas con... O sea, sin apuntar solo puedo disparar una. Interesante. O problema é que o bicho este pues é vulnerable solo á luz, o sea que creo que a arma contra estes bichos vai ser un pouco inútil. Podes pegar aos bichos, sabes? Estou un pouco vendido aquí, Joder, esquívame esto tamén. Será cabrón. Vaime matar, Hostia. Iba a usar a evasiva e nin me dou tempo, lol. O sea, vai a forma máis tonta de morrer, Nah, estaba probando esa arma, pero sabedes que son un manco en general, pero que a arma esa ainda máis. Moi manco. Moi manco.
Sí, foi un pouco batalla campal que non me beneficiaba nada facer o que fixen, vamos. A xiratoria lembro que era malísima. Vamos a levar a estándar. A que a perforante é moi boa. O problema é que eu non lle saco todo o partido porque son moi malo apuntando. Básicamente. É que os bichos que esquivan os de lanzar é onde se nota que, claro, notase o roto que está o de lanzar hasta que te atopas un bicho que non lle afecta o de lanzar. Os bichos que curan. ¡Hostia! Estou a nada de vida. Bueno, ahora cureime un pouco. Este curase ahora. Joder, no le pago nada. Oh, no. O das curas matei, ¿no? Que non nos vei. Está voando por ahí, ¿no? Oh, Remnant. Ah, ese sí que no conozco, No sé qué show es. Merda, tío, vaya plenada. Este é como o Tomás, vai-me matar, Eu sou un manco. Había curas no chan, ¿no? Merda, me estou expoñendo ao bicho. Son malísimo. Menos mal que este o podo dominar. Se me deixa, ¿no? Pois eu, sinceramente, non sei de que xogo falades. Al menos así, solo polo nombre, non sei cal é. Tamén, hoxe en día non é tan raro non coñecer certos xogos, porque ao final hai tropecentos mil. Vale, non sei se teño que meterme por aquí algunha esquina. Souls-like, pois entonces non me interesa. Kek. Tan sencillo como eso. As human.
Ah, pois nin idea, non o conozco. Ainda que me quere sonar, pero creo que non, con outro xogo que non ten nada que ver. Porque se vai salir, entendo que é un xogo novo, entonces nada. Que hai un que se chama True Human, non? Ou algo así. Sale ás 10. Bonita hora va a salir. Se acaban de lembrar o Lost Ark, que creo que tamén salise co acceso anticipado, creo que tamén salira un martes. Pero creo que ás 6 da tarde ou así xa podía xogar. Ou de que se desbloquea ás 10. Ah, mira, aquí hai unha destas zonas. Consiste en subir. Vale. Uy, aquí algo me está acosando. Esto é un elemento... Vale. Sí, a ver, bueno, eu a partir de certa hora sí que podía xogar, pero, bueno, ao revés. Creo que a partir das 8 ou 9 da tarde fora un caos. Hai un rollo de oscuridade aquí, verdad? All right, Ati. Was this what you had in mind? De verdad, a verdade é que o Lost Ark foi un xogo que me dou un vicio tremendo. Cando saleu, que eu comprara un destos dos packs que tiña, os primeiros 2 meses dei un vicio impresionante, porque estamos falando dun xogo que lle dei máis de 200 horas, que, bueno, comparado con o de outra xente non é nada, pero é que esas 200 horas fíxenas nos primeiros 2 meses, algo máis de que saleu. Eso sí, foi chegar ao nivel máximo e facer 4 pijadas, o sea, equiparme hasta certo nivel, e cando se me empezou a poñer costa arriba, como típicos xogos free to play, de avanzar e chegar en un punto no que basicamente a progresión se empeza a impoñer costa arriba e tes que dedicarlle moito máis tempo ou tal, e chegou un punto que como se me fixo monótono xa de darlle tantas horas, como que me debeu saciar, deixeino e apenas o volvín a tocar. Eso, que é un xogo que me rayou, o sea, durante os 2 meses que xoguei estaba enganchadísimo, o sea, xogaba pero encantado, o xogo moloume moito. Curioso que a luz hasta que a teño agarrada non funciona. Pero eso, que eu tamén son máis de Diablo, pero hai que decir que bueno, eu o 2 xoguei moi pouco, pilloume xa entre comillas tarde, porque non o xoguei no seu día e despois non me encandilou tanto. Xoguei sobre todo o 3 e xoguei o 4, pero bueno, o 4 xoguei bastante cando o comprei. Xoguei tamén bastante na temporada anterior que saleu, o sea, na cuarta creo que saleu agora. Estuve xogando bastante antes de salir esa temporada, máis despois os primeiros días que saleu, e volvino a deixar. Pero bueno, é un xogo que xa lle dei bastantes horas e creo que xa, ainda que xa anunciaron unha expansión. Sí, a verdade que
ten o seu aquel. Pasa que eu son... Para certos xogos a min gustame xogar solo. Gustame xogar á miña bola, non ter que ser molestia nin para os demais, nin ser distracción para mí, nin que os demais sean distracción para min ao mesmo tempo. E é por eso que o Diablo 4 fastidiame un pouco, porque para o mellor do xogo pasaba o mismo no Lost Ark. Tes que xogar con peña, e se non tes amigos, e ademais os meus amigos a casi ningún lle gusta os xogos tipo Diablo, a ningún, pois ao final como que perdes parte da gracia do xogo, non? Porque no Diablo 3 tampouco era tan necesario o multi, pero sí que cheguei a coincidir con xente que xogara ao World of Warcraft no seu día e exprimira moito ese xogo. Exprimira moito ese xogo, pero... Ui, apareceu algo aquí, apareceu algo, non sei o que. Home, iso axuda moito, a verdad. É que claro, se queres facer durieles ou facer bosses tochos, tes que eu sepa, tes que ir en grupo. Pero bueno, da igual que o dito. O problema na vida é que chega unha etapa tamén na que, ainda que teñas amigos cos que xogar, a veces tamén é jodido coincidir. Cando tedes horarios diferentes ou que hai algún que xa non lle apetece. A min a veces non me apetece a mellor xogar a Diablo cando a outra persona así. O sea, por exemplo, no seu día cando xogábamos no GTA, que eu non son moito de GTA, pero bueno. Aquí hai algo co que podo interactuar, pero non podo avanzar porque me mato. É eso, que eu xoguei sobre todo o Diablo 3 no seu día. Pero eu das sagas de Blizzard, dos xogos de estrategia son os que máis xoguei. É eso que... Bueno, non máis que o Diablo 3, porque son xogos que máis fácil botas horas. Pero eso que eu nos xogos de estrategia son malísimo, o sea, non son capaz a veces de facer certas accións á vez, como estar administrando a túa base a vez que atacas a un enemigo ou defendes outra base ou cosas así. Eu o 2 o dito, xogueino, o sea, proveino máis ben. Lembro que tiñas partidas separadas tanto para o local como para online, o sea, online e offline separados. Ah, pues esto sí que os podo sacar. Ah, ese sí que non sei cal é tampouco. Como abre esta porta? Teño que estar facendo ensayo e error. Espera, aquí hai colores. Hai cables de colores. O azul vai para cá. O sea, teño que poñelo todo nos azules. O que non sei se teño chisme. Ah, mira, para. Sí, esperade. Neste caso, o blanco bastaba con activar aquí. Vale, o vermello creo que só ten 2 chismes.
Cal era o outro vermello? Este de aquí, non? Aí está, Effective Wonder. Ves, esta parte do xogo sí que está ben implementada, porque ten os cables indicándoche os colores, aínda que poda tardar en velos, están aí. O problema é que noutras partes do xogo non tiñas elementos que che pudersen indicar claramente o que tiñas que facer, ou por onde tiñas que ir. E así me perdía seguido. Vale, no que enganchei aquí é laranxa. Este é amarelo. Laranxa é este de aquí. Este é azul, azul. Aquí. Ainda me queda un máis, non? Laranxa. É que os cables tamén, vaya por Dios, están desperdigados de unha maneira. Hai 3 cables laranxas, xa non sei falar. Este vai por aquí, vai pa aquí. Onde vai o terceiro? É que este é vermello. Que os pegues, pois. Este é amarelo, realmente. Non entendo cal é o terceiro. Habrá algo arriba. Estou totalmente ido, ahora mismo. Sí, un pouco sí, pero estou un pouco gilipollas ahora mismo. Me estou liando eu solo con tanto cable. É que os dous laranxas os teño activados, pero creo que hai un terceiro, non sei onde está. Por aquí, estes dous son azuis. Este tamén é azul. Vermello, laranxa, azul, laranxa, blanco. Este xa nada. E amarelo. Vou coller o outro amarelo. Onde está? Aquí. É o que estaba facendo antes, pero... por desbloquear, pero nada máis. Aquí non hai nada máis que a grabación. Xa podría avanzar, pero tiña ganas de... que me quedaba aquí por abrir? Que teño aquí? É que aquí solo teño ese chisme. Realmente non necesito... Bueno, quería abrir este, que este é o azul. E claro, para abrir o azul creo que me fan falta 4 chismes. Este é naranja, teño que deixar. Este de aquí. Quedábame este, que estaba xusto nas putas narices, sabes? Por non variar. Vale, ahora sí. Objetos, eficacia de esquiva por crítico. Faceta oscurecida. Vale. Pues eso. A mí me gustan os RTS
pero é ese típico xogo que me gusta pasar o rato con el, pero non son pro. De feito, o que máis xoguei é o Warcraft 3. Ainda estuve rexogando o Reforged esta semana, por certo, entre a semana pasada e esta. Estuve no rexogando así de random. O cual me dói o doblaxe que o redoblaxe que lle fixeron ese xogo, o sea, xa o xogo en sí, o que fixeron co xogo é malo, pero que incluso o doblaxe o joderon, que podía pasar que o xogo fose polémico e tal, pero que o doblaxe al menos fose decente ou bo, pero non. E se o comparas co original, é que xa de por sí solo ten cousas malas. Hai personaxes tan decentes, poida que haxa algún que mellora un pelín respecto ao original, pero despois o resto empeoran ou un pouco ou bastante. E o protagonista, que é Arthas, o que lle fixeron non é normal, pero bueno, nada novo. E o Starcraft tamén o xoguei. De feito, o remake do primeiro Starcraft, o sea, o remaster, perdón, regalaron no Prime. O vexo xogado o Resurrected do Diablo 2 o regalaron, pero porque ao final compralo, a ver, igual lo acabo comprando, pero non me chama tanto como para pillalo. Iso que estuvo de oferta aí atrás, non sei se sigue, pero sí, a ver, está tirado. E a mellor a veces podelo mellor conseguir máis barato, pero ese meado Eagle Limited. Ahora mismo estou nun momento no que teño un montón de xogos así para viciar, tanto en stream como en off-stream, que xogo de cousas distintas, e ao final non tes o tempo que tiña que se gustaría ter, non? Para dedicarlle aos xogos. Xa bastante xogo, a verdad, ainda así. Isto non me gusta. Aquí vai estar o enfrentamento contra o boss, está todo oscuro. O dito que ao final hai tantos xogos por xogar, entre que os que regalan e outros que teño pendientes, que é tontería que me compre outro máis, ainda que ainda comprei aí atrás os Dawn of War, porque falando de xogos de estrategia, move o tren hacia adiante. Bueno, aquí vou morrer. Estou morto xa, porque non teño enerxía. Doulle unha volta á tipa. Non podo falar e xogar á vez, eso xa para empezar. O problema aquí, volvo a dicir, que a oscuridade impídeme usar a enerxía. O que sí me olvidei é que a estar a oscuras non me impide correr. Acabo de descubrir agora que podo correr aínda que estea a oscuras. Agótaseme a enerxía, pero que correr, podo correr igual. Sí, pero son moi vulnerable ao bicho dos collóns. É que teño que subir encima do tren. Teño que darlle aos botóns. Rar.
Había moito que non podía golpe corpo a corpo, Bueno, a luz en teoría non se acerca o bicho ese. Hasta allí disparando. LOL. Algo aquí que actuaba con oscuridad, pero creo que ya se destruye. Una vía. All aboard. Lol. Ao final estas partes acojónome polo tema da oscuridade, pero se está na luz o bicho este non era tan peligroso. O que pasa que no primeiro try iso me merda co tema de lanzarme esos ataques a distancia. Hostia, conecta co tren. Good evening, all you fine-looking folks. Here's some smooth tunes to ease your minds and seize your ears as we wait for that spring dinner to roll right on in. Acabo de liar la parda activando tanta mierda. Oh my God! Fire! Fire! Everyone, stay in your seats. In your seats. Trending image. Nothing, sir. Sit down. Oh, good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome aboard the Eagle. Well, that was chaotic. Felt like it was trying to tell me something. È che si suppone I wonder if I can make sense of it. Che si suppone che tiene che fare lei? Che si suppone che tiene che fare lei? Hola. Pero che si suppone che devo fare aquí? Gracias por pasarte, McVinnie. Hasta la próxima. Pues no sé qué tengo que hacer aquí, Si tengo que escotar estas mierdas en algún determinado orden. Pero la verdad que paso de estar aquí investigando. No me apetece nada ahora. É máis, bueno, como digo, quede como quede isto, non creo que streame máis Control, porque, bueno, ao final o que é o principal xa o pasei. Podría seguir con esta historia, pero ao final non me jodas que escala esa mierda. Me dan pánico esas picholas de polvo. Sí, a ver, o xogo en general é bastante curioso. O sea, a verdad que non pensei que iba a ser así tan... non sei como decirlo. O rollo de controlar as cousas así, o sea, ter esta telequinesis, esta
poder mental. A verdade que cunde, bueno, é unha experiencia. E teño que dicir que outra vez, porque xa dixen varias veces, que é un xogo que disfrutei moito máis que o anterior, que o Guardiáns da Galaxia. A nivel de historia tampouco se queda tanto atrás, pero o problema é que é moi confusa, moi turbia, moi... E bueno, o xogo está ben. O problema é que xa, bueno, xa ti tamén vistes, que estuveches o suficiente, que ten bastantes cousas malas tamén, non? O sea, bueno, al menos o que é certas partes do xogo, o mapa, sobre todo o mapa é horroroso para orientarte, fíxome perder tempo a propósito, porque en algunhas zonas dábame o sea, dábame a entender que tiña que ir a certas zonas ou que tiña que ir a certo sitio e ao final era noutro que non quedaba claro. Que é verdad que a mellor pois eu tiña que ter a mente máis aberta nesas situacións e non obcecarme co puto punto do mapa. Pero bueno, que eso, que ao final... E bueno, eu creo que despois como contenido xa se está vendo que o xogo ten contenido extra bastante... o sea, o suficiente como para dar bastantes horas. Se o xogo che mola, pois tes aquí para rato. Que a mellor pois non descarto darlle off stream. Pero eso, que sen máis noutros aspectos, hai partes do xogo que me encantaron, como a parte esta da música esta do Ati, na que, bueno, xa sabedes a cal me refiero. Ahora, se teño que dar unha puntuación de 1 a 10, a verdade é que non sabría moi ben concretar, pero al menos un 7 eu sí que yo daría, o sea, un notable teno. Ahora ben, ten certos aspectos negativos tamén, como a doblaxe, que xa o falamos sobre todo o primeiro stream. A doblaxe en español é moi mala, por eso estou xogando en inglés, e quen me conoce o suficiente sabe que para que eu xogue en inglés, habendo o español como opción, di moito, Vale que ten os subtítulos e tal, pero... A ver, tamén é un xogo que al menos cos subtítulos tamén son fáciles, al menos hasta certo punto, fáciles de seguir, porque hai xogos nos que os subtítulos, hai puntos do xogo que son horrorosos, porque, por exemplo, nos GTA, cando vas conducindo un coche que ao mesmo tempo está sendo perseguido por alguén, tes que liarte a disparos, e che poñen subtítulos, home, hai xente que será moi boa para atender a todo a vez, ou que simplemente sabe inglés e xa o escoite a punto, pero se non sabes inglés ou non o dominas tanto, e tes que ler os subtítulos, bueno, o sea, non das atendido a todo, e perdes inmersión. En cambio neste xogo, pois eu creo que ainda se leva, ainda é levadeiro. Aí temos o checkpoint de turno. Eso quere decir que aquí vais a liar parda. Non sei se podo gastar puntos agora, creo que non. Mira, xusto actualizar mods. Sigo de ser boa idea compralos porque se os vou perder a base de morrer, pero va, dame igual. Neste xogo creo que hai formas de farmear as mierdas esas. Falando de farmear, pasa que non está no stream o show brasileiro, que creo que un día mencionou que el tuvera que o farmear, ou bueno, ao mellor decideu el farmear porque quixo, para mellorar algún objeto ou para conseguir algunha arma, pero ao final é algo que eu nunca vi necesario. O sea, nunca cheguei a ver necesario farmear neste xogo. Non de forma explícita, en plan, teño que farmear para poder pasar de aquí ou para que me sea máis fácil esta parte, non?
O libro de arte por 100 euros. Ah, pois nin idea. Bueno, falando tamén de coste, é verdad que este é un xogo que, volvo a repetir, igual que coa Guardianes de Galaxia, é un xogo que non me valeu nada. É un xogo que regalaron tanto en Epic Games, cos xogos estos que regalan todas as semanas. Esta que estou xogando eu é a versión Ultimate que teño en GOG, en GOG, como suela dicir, non sei como suele dicir a xente. Eu suelo dicir GOG, hai quen di GOG. Este regalaron, creo que en Prime. A veces sabes que se tes o Prime, o Amazon Prime, e o vinculas con Twitch, che dan contidos de xogos e a veces tamén xogos completos. E un deles foi o Control, a versión Ultimate. E a verdad que este é un destes xogos gratuitos que cunde un huevo. Ahora, se o tuvera que comprar, pois posiblemente non sea un destes xogos que compraría. Non vos vou mentir. Ao final, os xogos dun xogador tamén son un pouco lotería, salvo que sepas ben o que vas pillar. Vale, teño que ir ás zonas de luz, pero que non sei aínda o que teño que facer aquí. Teño que encender luces, eso está claro. Pero bueno, o que está claro é que este xogo sí que ten moitas cousas boas. O que pasa é que eu teño que dicir que xa os teño mencionado que non son moi fan dos xogos así terroríficos, por dicirlo de alguma maneira, oscuros e tal. Son moi cagao en certo modo. Teño que destruir os... ¡Oh! Regenéranse, ¿no? Bueno, non parece que non. Parece que na oscuridade estou a salvo. É que este bicho tamén me lembra ao Enderman do Minecraft. E o bo do Enderman para combatir é que sabes que estás seguro se estás nunha zona con agua ou tes un cubo de auga a túa disposición. En este caso, a auga ven sendo a luz. Pero se non tes a luz cerca... Teño que destruir isto. No, isto non é para destruir. Que non me queda claro se teño que destruir isto ou non, pero... Hostia, merda. Madre que parió. É que son moi vulnerable na oscuridade neste xogo, sen esta mierda. É que xa o feito de que a túa enerxía non se rexenere é unha cousa, pero que ainda por riba que a perdas ao estar a oscuras é un hándicap enorme. Pois estou cagado, Pois se non se nota. Que non sei se me vai dañar, se non... Que hai zonas que os
Non sei qual é. Ah, mira, hai uns chismes aquí. Ui, que acabo de cortar un choio de luz. Ah, teño que coller os chismes. We need another power core. No me gusta. O sea, teño que... Teño que ir quitando os chismes dos sitios donde hai luz. Parece que sí, e despois dallo ao botón e encende todo. Buah, choro, colei. O que teño medo é que me ataque mentre estou distraído. Non sei onde están os outros chismes, porque ese vino de puta casualidade, Ah, vale, xa entendí. Teñolle que disparar as cousas vermellas para que se desbloqueen as paredes e detrás está cada un dos cubos. Joder, que susto, coño. Joder. Xa bastante cagazas son que ainda por riba me fagues o show. Vale, daño de caída. Vou morrer xa. Estou mortísimo xa. Estou mortísimo porque a puta enerxía. Tiña que haber forma de recuperar vida, Xa sei que eu faría o xogo un pelín máis fácil, pero... Vale, Faron, gracias por pasarte. Dios, que rabia me da este tipo de situacións, tío. Pero bueno, está claro que agora vou morrer. Ah, mira. Sí, pero que ahora estou totalmente jodido. Eso non debían haber feito. Eso non debían haber feito porque agora estou vulnerable. De milagro, pero estou a punto de facelo. Necesito vida. Nah, non creo que... Puta vida. Nunca mellor dito. Non morrín de milagro, by the way, porque non sabía que me apareceran estos. E a vida que me deron é unha mierda. Aí. Teño aquí, verdad? O bicho.
entonces como se supón? Como vou espantar e coller o chisme se o teño aí? É que ahora mismo se me poño ao lado del, mátame. O sea... La tercera cosa. Como podo facer para que marche de aí? Non vai marchar. Igual se me poño aquí, acaba vindo el. ¡Oh! ¡Qué susto! ¡Qué susto, joder! Pero funcionó. Que puto susto se estou levando. Vánseme empañar as gafas, by the way. Ahora apareceronme dos que disparan. O case onde? Aí están, alá. Que non sei se me vai disparar ou non o cabrón este. Ahora o problema é que teño que ir hasta ali para coller o último chisme, sabes? Vai ser un problema, O único bo é que me podrei curar un pouco. Pero non moito, sabedes que con 2 bichos mortos non me curo unha mierda. Vale, me la juego. Non vexo. Ainda me queda un. Ah! Where's the switch? Ao final non morrín, Wow! Wow! Cago en Buda, tío. Wow! Porque me enterei do que tiña que facer, A ver, tampouco era difícil. Pero... Uf. E agora teria que ir a unha terceira zona. Donde iba? Como vou a... Aquí. Vale. Pois xa son as 9. Xa son as 9, chavales. Non sei, vou non deixar aquí. O sea, o xogo. Non sei se queredes ver máis. Eu creo que ao final creo que xa tuvemos bastante dosis de Control. Eu creo que estuvo bastante ben. Seguramente o xogo off stream, pero aquí queda. O que sí... Hostia, apareceu o brasileiro ahora. A boas horas. Unha cousa che iba a preguntar, agora que me acordou e agora que estás. No, en tal caso apareces ti sempre que cerro. Te jode. Ti dixeras unha vez que tuveras que farmear.
Estaba comentando antes que non sei por que tú eras que farmar. A mellor é porque querías conseguir algo específico ou algo. Porque estaba comentando antes que ao final neste xogo nunca tuve necesidade de farmear a propósito para conseguir algo específico ou tal. Sempre podía xogar simplemente, xa viría, xa conseguiría os elementos ao final. Os bichos do Mo. Pero que bichos de Mo? Non entendo, da igual. Gracias por ver este stream e vémonos no próximo.